desabafo. Como tenho que poñer estou ben. O que non entendo, estou vendo. Non sei como vou facer. Foi a corda na parrocha. A de sempre a besar de pé. Unha obraja un pouco rara. Pra mí é un día centro, nun momento, a unha tienda de Inditex. Preguntei ao caballero, ¿me la puede enseñar usted?